A estrutura interna das cidades. As funcións urbanas non teñen unha distribución homoxénea dentro das cidades. Así, podemos realizar unha zonificación baseada na función principal de cada un destes sectores urbanos. O primeiro deles sería os barrios residenciais. Nestos barrios residenciais a función fundamental vai a ser a de vivenda e a de servicios básicos. En segundo lugar, podemos falar das áreas comerciais. Obviamente, como o seu nome indica, nas áreas comerciais a función básica e fundamental, a que predomina sobre as demais, vai a ser a función comercial de intercambio de bens e de servicios. Moitas veces observamos como estas áreas comerciais aparecen localizadas na periferia das cidades, baseado tamén na necesidade de solo, que nesta periferia das cidades vai a resultar máis barato, e tamén de unha alta accesibilidade das vías de comunicación. É moito máis fácil chegar á periferia dunha cidade, sobre todo dende espacios exteriores, que ao centro da cidade. É máis fácil aparcar na periferia das cidades que no centro das cidades. Entón podemos ver como, a pesar de que as áreas comerciais moitas veces atópanse no centro, nos últimos tempos estamos vendo como se van trasladando cara á periferia. Eu creo que o exemplo de Ferrol pode ser moi válido ou moi útil á hora de visualizar esta situación, porque podemos ver, por exemplo, como o Deón e o Alcampo son localizados na periferia, e tamén podemos ver a fácil accesibilidade que ten este espazo fronte ao centro da cidade. Hai outro sector urbano, especialmente nas grandes cidades, que denominamos CBD, que responde ás iniciais en inglés de Central Business District. É o distrito central de negocios que é moi facilmente identificable, sobre todo se pensamos nas películas americanas ou nas cidades americanas, nas grandes cidades, ese espacio de altos rañaceos que normalmente son ocupados en exclusiva para traballar. Estos espacios acostuman a estar, como digo, localizados no centro das cidades, e neles aséntanse as principais empresas, os seguros, os centros financeiros, as actividades máis especializadas. Temos tamén, dentro das cidades, sectores dedicados fundamentalmente ao transporte. Especialmente, ou nos últimos tempos, se lle está outorgando unha importancia moi grande, sobre todo aos transportes intermodais, aquela combinación de distintos medios de transporte, fundamentalmente tren, autobús e autobuses urbanos. Aquí o mellor exemplo que podemos traer á nosa cabeza é o de Coruña, donde a proximidade entre a estación de tren e a estación de ferrocarril provoca que haya un gran sector urbano vinculado a esta función. Temos os polígonos industriais e de servicios, donde a súa función urbana claramente a industrial e tamén a localización de importantes almacéns. En As Pontes eso é fácil de visualizar, basicamente porque temos os polígonos de Penapurreira e o polígono de Os Airiños, que nos permiten velo con claridade. As áreas educativas e culturais tamén poden ser ou poden ocupar zonas importantes dentro dos sectores urbanos. De novo, o exemplo das Pontes pode sernos útil, porque se pensades onde se localiza o noso instituto, e vedes que é o que ten ao lado, que é xusto outro instituto, e a poucos metros temos o que eran antes dous colexios, agora é un solo, porque os unificaron, xa sabemos. Podemos ver como todo este sector da Vila das Pontes aparece condicionado por esta función educativa e cultural, o que o convirte nunha área destas características. Temos, por último, ou cabe destacar, ou imos a destacar, por último, as áreas hospitalarias.
donde a actividade fundamental é a de atención médica. Si pensades en Coruña ou en Ferrol, nos principales hospitais, ben sexa o Marcide ou ben sexa o Materno en Coruña, vedes que están acompañados no territorio ou que nas proximidades deles existen outra serie de construcións que son complementarias e que dotan a todo ese espacio urbano desta función hospitalaria. Nas cidades europeas podemos distinguir tres zonas en base á súa evolución histórica. En primeiro lugar temos os cascos históricos. Os cascos históricos responden a esa porción da cidade que existían antes do proceso de revolución industrial e, polo tanto, que existían antes do proceso de urbanización. A súa orixe, na maior parte dos casos, aínda que hai excepcións, remóntase á Idade Media. O caso de As Pontes, o caso de Santiago de Compostela, Coruña, Ferrol e a maior parte das cidades que coñecemos. A característica fundamental deste sector urbano é o trazado das súas rúas. Son rúas laberínticas, estreitas, irregulares, que responden a un modelo de crecemento non planificado, a un modelo de crecemento orgánico, donde a xente foi construindo en función das súas necesidades e da súa propia vontade, máis alá que respondendo a un modelo planificado previo para desenvolver este crecemento. A día de hoxe, estos centros históricos acostuman a ser as partes máis identificables das cidades e ao mesmo tempo é tamén onde se albergan aqueles edificios máis senlleiros, máis representativos da mesma. Xunto cos centros históricos vamos a ter os barrios residenciais ou os ensanches. A idea fundamental é que a raíz do proceso de industrialización os cascos históricos empezan a acoller a un montón de xente que chegaba procedente das áreas rurais. Estos cascos históricos non estaban capacitados para acoller a tanta xente. As súas estruturas, as características das rúas, das edificacións e demais non son as máis adecuadas. E o que lle vai a acontecer é que experimentan unha degradación moi rápida. Isto vai a dar lugar que aquelas persoas que teñen a capacidade de salir de alí o fagan. Basicamente porque é un lugar desagradable para vivir. Así, as persoas con máis recursos van a desplazarse a novas áreas urbanas construídas a partir deste momento seguindo un modelo diferente. Se os cascos históricos caracterizábanse polo seu trazado irregular, pola estreitez das súas rúas, polo inadecuado dos equipamentos urbanos, o que descubrimos é que estos novos espacios edificados van a albergar en primeiro lugar as familias máis acomodadas, as que teñen máis recursos, as que se poden permitir salir dos cascos históricos, pero ao mesmo tempo responden estos sectores urbanos a unha planificación previa e polo tanto as súas rúas van a ser máis anchas e as súas densidades van a ser máis baixas. Así, o seu nivel de equipamento tamén será máis adecuado ás necesidades. É certo que non todos os barrios residenciais responden ao modelo de ensanche burgués. Hai algúns que experimentaron unha degradación importante nos últimos tempos, pero o modelo de ensanche burgués vai a ser o que caracterice a importantes sectores urbanos das grandes cidades, sendo o caso de Barcelona no seu ensanche ou o caso de Madrid no seu barrio de Salamanca exemplos que podemos considerar paradigmáticos, exemplos moi representativos deste modelo. En terceiro lugar teremos a periferia e os barrios obreiros. A periferia e os barrios obreiros van a ser os lugares onde se acomodan as masas de traballadores chegados ás cidades a raíz do proceso de éxodo rural.
Como decíamos, nun primeiro momento estas persoas vanse a acomodar nos cascos históricos, que é a parte da cidade que existe, pero a capacidade de acollida destos cascos históricos verase superada e será necesario desenvolver estos novos espacios urbanos na periferia. A característica fundamental de estas zonas urbanas van a ser as malas condicións de habitabilidade, así como os altos niveis de densificación. Por último, outra característica importante destos sectores vai a ser a carencia de servizos. A periferia ou a zona suburbana? A periferia e a zona suburbana vai a ser aquel anel que rodea as cidades, que é onde se concentra o crecemento urbanístico na actualidade. Son o que podemos considerar as áreas residenciais máis recentes. Porén, nestas áreas periurbanas tamén se asentan áreas comerciais e polígonos industriais, vendo que é un espazo con funcións diversas e heteroxéneas.